Bueno, pois eu son dos veteranos, digamos, deste evento. Bueno, levo desde creo recordar, desde a segunda edición. Bueno, é unha festa que foi a máis, empezou sendo unha broma, e agora, pois, seguramente será un referente a nivel gastronómico, pois, en Galicia, por suposto, e incluso a nivel España non creo que haxa unha mostra que, bueno, que sea capaz de xuntar a cantidade de queixos que aquí se xunta, non? Eu creo que son importantes, primeiro, polo ambiente que hai, somos todos amigos ou coñecidos, conocémonos desde hai moitos anos. Eu creo que estas cousas, como todas este tipo de festas, unen a xente, fan sociedade, pois, sobre todo, bueno, pois, que tes a oportunidade única de poder, pois, probar cousas que de outra maneira, queixos que non sería posible facer, non? Bueno, eu creo que felicitar a Manolo pola súa organización, porque se volca sempre con isto, todos sabemos o esforzo que lle supón, pero bueno, ele está encantado de facelo. Deseamos que siga así, que nos siga invitando a todos e que podamos seguir disfrutando todos. El día viviré pensando en tu sonrisa, de noche las estrellas me acompañarán. Bueno, pois, nós xa levamos vindo máis de 10 anos, quizá máis de 15, xa é difícil calcular. Vivimos un pouco toda a evolución de pasar de ser unha cousa moi pequena e moi familiar a ser, por xa, case unha festa popular máis do calendario carballiñés, non? E a verdade é que, bueno, hai moitísima variedade, pero, bueno, eu quedome fundamentalmente cos quesos asturianos, son un pouco os de toda a vida e o que me gusta, pero, bueno, tamén descubrimos cousas novas todos os anos, sobre todo de outras rexións españolas, pero a verdad que é moi bo, moi bo. No, yo solo, es el segundo año que vengo. Ya mi hermano ya vino varios años atrás y siempre andábamos, tienes que ir, y la verdad que está muy bien. Es un acto muy interesante. A la gente que le gusta el queso, pues es una oportunidad única para poder ver quesos de mucha variedad que no la podrías encontrar en ningún otro sitio. La verdad que el acto es una idea genial. Bueno, o que decimos sempre, que é un acto de xenerosidade inmensa de Manolo de Rosa, de todos os que lle axudan para organizar isto, porque realmente, bueno, é moito traballo o que hai detrás, non? E disfrutámoslo moitísimo, disfrutámoslo todos os anos e é unha oportunidade de encontrarnos todos. Para min, eu fui un dos fundadores, que empezamos ali con, non sei quantos éramos, 30 personas ou algo así, pero fai moitos anos, claro. Esto ahora disparouse, xa non é para nada o mismo. He probado un poco de todo y la verdad es que la mayoría me han gustado mucho. El número 1 está buenísimo. No, creo que es gallego, no recuerdo de dónde era, creo que de la zona de Silleda, y estaba muy bueno. Creo que este tipo de actividades, a verdade é que están moi ben enfocadas, levo vindo 3 ou 4 anos. Me parece un desborde de xenerosidade por parte de Manolo e de toda a súa familia, e sobre todo achegarnos á cultura dos queixos nunha comunidade autónoma onde a leite nos fixo crecer a moitos desde pequenos, non? Entón, me parece moi boa iniciativa e ademais me parece algo moi salientable para xuntar distintas xeracións de persoas e confraternizar. A verdade é que parabéns, Manolo e toda a familia. Empezando por queixos, gústame moitos. Hai algún sorprendentemente pero, bueno, todos, a maioría están bons, pero non eres incapaz de probalos todos. E aquí levo vindo, pois, casi desde o principio, non sei, moitos anos. É un ambiente, estáse moi ben, un ambiente moi distendido, falas con moita xente, é importante que houbera máis actos como este, por iso, bueno, a familia de Manolo e de Rosa que organizan isto, pois é moi de agradecer. O evento é obvio que sabedes que é xuntar a xente do Carballiño, amigos, e sobre todo Manolo, que é amigo de todo o mundo, e os novin pareceme fabuloso, francamente. E queixos, bueno, eu só son de 2 queixos, así que o resto me parece moi ben para todo o mundo, que ten moito onde probar. Bueno, eu non sei cando empezou isto, pero eu levo polo menos uns 9 ou 8 anos vindo a
a este evento que fai a familia de Ceriver, e a verdad que encantado. Isto é un acontecemento social, un máis dos que fai Ceriver, un acontecemento totalmente privado que o que une a cidadanía e a sociedade da comarca do Carballiño, non? Eu penso que a familia Ceriver isto xunto cas Arenteiras témolle que estar sempre agradecidos no Carballiño. A min os queixos gustanme todos, a verdad, o problema que teño que non dou tido ocasión de probalos todos. O da nosa terra gústame, vou procurar non comelos ahora e probar todos os demais, pero dito isto, pois que isto siga sendo un acontecemento no Carballiño e un agradecemento moi grande a Manolo e a toda a súa familia. Pues nada, estamos disfrutando aquí de esta maravillosa festa, como todos los años que nos agracia aquí, tanto Manolo como a súa familia, bueno, como sempre fantástico, pasámoslo de maravilla e, bueno, de que iso xa non falamos, eso salta a vista. Pues un saludo para todo o mundo e pasarlo moi ben e disfrutala. Y hasta ahora. Pues nada, este año creo que no probé tantos como el pasado, que conté 36, pero este año yo creo que también, pues no sé, unos 18, 20 o así, y yo siempre tiro para Asturias y para quesos fuertes. Y la verdad es que había muchos y bueno, aún estoy con el dulce y aún volveré a algún asturiano por ahí, muy ricos. Bueno, por general me gustan todos, pero de Cabrales, o do país de aquí, auténtico, do país o gallego é o que máis me gusta. Yo de Castilla, o do Bella. Muy buenos todos. A mí me gusta también el Cabrales, que é máis fuerte, e los gallegos moi buenos, todos. Eu é que eu xa fun directa ás tartas de queixo, o sea, a min é o que máis me gusta. E a 246, mención especial, para min a máis rica. Probei de Francia, probei de Holanda, de Turquía e de Portugal, e os gallegos tamén. A min gustame moito os de Francia e os gallegos, pero os portugueses estaban moi bons tamén. Bueno, a verdade é que non che podo dicir cal é o mellor porque todos son boísimos, non? Pues, para min é unha cita anual na que non se pode faltar, porque Manolo fai do queixo pois un emblema de bo facer, de bo xantar, de algo que debe de estar sempre na cociña de calquera galego, non? Llevo desde el inicio de este evento, llevo viniendo todos los años, por mi amistad con Rosa y Manolo, a los que conozco desde que era niña. Y nada, este acto es muy importante para confraternizar con los vecinos, amigos y hacer nuevas amistades y compartir experiencias. Bueno, pois eu levo participado desde a primeira edición. Eu creo que é unha iniciativa impresionante o que fai Manolo, non? O Grupo Ceriver. E creo que isto tamén lle dá unha repercusión ao pueblo, non? Porque aquí vamos a degustar, creo que son máis de 300 variedades de queixo. A mí se me faso opinar cal me gusta máis, pois me quedo seguramente cos da Arzúa, non? E me gustan os queixos, pero eu me quedo cos da Arzúa. Bueno, pois é o terceiro ano que veño aquí, é unha satisfacción e pareceme un evento fantástico. Eu son un amante dos queixos e teño que dicir que de todos os que probo ao final, o noso galego é o que máis me gusta. Llevamos más o menos 3-4 años y los quesos es que a mí me gustan todos, entonces no tengo preferidos, lo más fuerte es mejor. Bueno, xa é a segunda ocasión que estamos aquí e é un placer pues, compartir xente que ao final é da comarca, como son veciño de Cenlle, pues, tamén xente da comarca Carballiño Ribeiro, pues, é un placer compartir con eles e con produto que, fillo a cabo, pues, home, nos gusta a todos. Por lo tanto, bueno, agradecer a invitación e compartir todos pues, unha noite agradable. Moitas gracias. Bueno, a min o queixo todo, o que non pique, o que é moi duro non me vai alá moito, pero o que tirando a fresco, eso está moi bien. Eu botei 46 anos en Suiza e terra de queixos. Bueno, estamos aquí probando os queixos que temos na nosa terra e distintas terras. Bueno, a min gustame moitísimo o queixo. O que pasa é que chega un momento que isto farta. Suéleme gustar os queixos máis suaves, os fuertes
son para outro momento, non así, solo é probar e nada máis. Pues mira, en general me gustan los gallegos casi todos os do país, e despois hai algún portugués, probei un par de franceses tamén bons, pero bueno, están todos bastante bons. É imposible probalos todos, vas buscando e vas probando como podes, pero é imposible probalos, son demasiados. Que te parece este tipo de actividades? É excelente. O noso amigo Manolo fai unha labor, eu penso que, ademais dunha labor gastronómica, é unha labor cultural, porque máis eso, moitos países, moitos queixos, e é unha degustación interesante. Acabo de chegar, levo un tempo vindo e pareceme extraordinario, non? Desde aquí darlle as gracias a Manolo porque é unha familia extraordinaria e a verdade é que é un día donde, bueno, socializamos todos e compartimos, bueno, todos estos queixos que por ahora non provei ningún todavía, pero é unha xornada extraordinaria. Un gran comedor de queixos, o que máis me gusta é o queixo, e este é un homenaje a este produto, non? O acto en sí, espectacular, reunímonos aquí o 70% da xente máis representativa, ou amigos do Manolo, entonces o único que boto de menos é que debía repetirse máis. Aquí representando a Oviedo, venimos de Asturias, Hotel Los Abedules, Hidalgo. El queso personalmente que más me gusta a mí es el de Telledo, el Cabrales, Sierra de Astera de Portugal, muy rico también, pero vamos, me los comía todos. Pois mira, o ato eu xa levo sempre, desde que empezou a facelo levo toda a vida vindo. É moi ben, moi ben. Agora o queixo eu son de Ferruquiño. Es la primera vez que vengo, me parece un acto súper guay, ¿no? Porque hemos probado un montón de quesos, dentro de los cuales los gallegos y los asturianos nos han gustado mucho. É a nosa primeira vez aquí, espectacular, impresionante. Non dá feito isto de degustar todos, non podemos degustar todos, é moi vos. Tus canciones no les falles, que no hay una mujer en este mundo que pueda resistirse a los detalles. Creo que debo de estar aquí dende a primeira iniciativa que tuvo Manolo. Bueno, eu creo que isto é moi significativo de unha iniciativa que fai, en este caso, un empresario que desde logo pois dalle unha dimensión importante ao Carballiño, porque non se fai en calquer sitio isto. E en canto dos queixos, pois a ver se hai un fenómeno que lle chaman o efecto rebote, que parece ser que os que tomamos moito queixo non nos sube o colesterol, que é o efecto que dicen que é así, pero é unha broma miña. Pero en todo caso, eu creo que isto merece a pena, ves a moitísima xente e tal. E nos gustos a mí váleme calquer queixo, gustanme todos, non? Pero bueno, é moi importante, insisto por terceira vez. Eu creo que é unha iniciativa que pon en valor o Carballiño, todo o que significa, e en este caso, pois unha demostración que non é moi normal, non? Unha degustación de queixos de tanta variedade, pois un pouco debe ser emblemática no que é na nosa provincia. E dicirlle a Manolo e a todos os que están con el que o sigan facendo durante moitos anos e que nos sigan invitando.